Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde Ribadumia, os estudios centrais de Canarias Baixas. Analizaremos o sector do mar co patrón maior de Muros e co presidente da Federación Provincial de Cofradías da provincia da Coruña, con Daniel Formoso. Onte se inauguraba, se reabría a campaña de marisqueo en Noia, entre outras cousas. Bueno, como está sendo, como foi o ano pasado, como está sendo este ano, que expectativas hai, principalmente sobre o marisqueo e a pesca, co patrón maior de Muros e co presidente, que recae na mesma persona, o presidente, por si acaso, o presidente da Federación Provincial de Cofradías de Noia. E estaremos tamén analizando a situación, os últimos datos, as últimas noticias, as últimas investigacións que hai sobre a figura de Cristóbal Colón. O último que se afirma é que ele era de origen xudío, pero que naceu en Pontevedra, ao lado da Iglesia de Santa María, e, bueno, as diferentes teorías. Hoxe estará conosco o vilanovés Juan Carlos Blanco, que é investigador sobre o orixen de Colón, e Javier Ferradas, que é tesoreiro da Asociación Cultural Celso García de la Riega, que é un dos persoeiros máis con máis documentación, con máis documentación sobre o tema, un historiador, bueno, que nos contarán moito sobre estas dúas figuras, que é un tema importantísimo e de moita trascendencia, se isto se conseguira, digamos que clarificar de algunha vez a través do ADN ou do que fora, para que fora Pontevedra, Galicia, a nacionalidade e a histórica de Cristóbal Colón, ese personaxe que, bueno, posiblemente sea o primeiro globalizador do planeta. E abrimos este turno de análisis e de entrevistas para falar de Caldas. E con que non imos a facer? Co alcalde. O alcalde que leva 2 meses de alcalde desde o 30 de decembro do ano pasado. Jacobo Pérez, benvido, moi boa noite, como estamos? Boa noite, moi ben. Bueno, que supón para vostede, que supuxo este cambio desde hai, bueno, 2 meses que leva ao frente, logo de, bueno, coller o mando e o bastón de mando, nunca mellor dito, de un personaxe político de tanta trascendencia como era Juan Manuel Rey. Sí, pois lévase ben, sobre todo máis responsabilidade, non? Viñamos xa traballando dende fai 2 anos e medio aproximadamente, donde estábamos traballando nesa sucesión, e lóxicamente agora hai moita máis responsabilidade, pero en canto a traballo e demais, pois máis ou menos seguimos ca mesma liña que tiñamos nalgúnas cousas. Lóxicamente non se trata dun cambio de cara, dun cambio de cromo, cando se cambia un alcalde sobre todo despois de tanto tempo, de tantas obxectivos e logros que obtivo o meu predecesor, neste caso Juan Manuel. Lóxicamente tamén se pretende cambiar algunhas cuestións, sobre todo en canto a adaptarnos ás novas realidades, ás novas necesidades da veciñanza. Vostede todavía é un mozo desde o punto de vista de idade, pero en política xa ten unha certa experiencia, un certo bagaxe. Donde empeza e quen é Jacobo Pérez? Non só para os veciños de Caldas, que supoño que o 99% si o coñecen, pero para o resto da audiencia que nas Rías Baixas. Sí, en canto, se me permites un inciso, sobre todo en canto de mozo, está moi ben, pero lóxicamente estamos falando de que cando Juan Manuel empezou nesto tiña a miña idade, é dicir, que ao final non é tan mozo realmente a cousa. Estamos falando, teño 44 anos e levo nesto pois 18 anos, dende 2007, que ademais da man de Juan Manuel, pois ofreceume a posibilidade de presentarme como presidente, como candidato á entidade local menor de Arcos da Condesa, nesas primeiras eleccións non acadamos o obxectivo de gobernar, pero bueno, a partir de aí pois entramos no 2011, no 2015 algo debemos haber feito ben neses 4 anos, porque foi unha maioría cun 70% aproximadamente dos votos de toda a xente de Arcos, e dende aquela traballando e intentando pois facer o mellor posible para Arcos naquel momento, agora para Caldas, porque ao final redunda en todos os veciños e redunda en mí mesmo, non? Foi unha boa experiencia porque, digamos que a entidade local menor de Arcos é como unha especie de mini concello dentro do concello. O concello é o pai, a administración superior, pero xa ten e administra as súas cousas, non? Os seus orzamentos, e iso foi un bo, digamos, unha boa experiencia, un bo aprendizaxe
dende o punto de vista de falar cos veciños, entenderse. Sí, porque sempre se dice que dentro da política pois o alcalde é o máis cercano aos veciños, o presidente dunha entidade local menor está moito máis cerca deles todavía, entonces cada decisión que tomas nese aspecto, pois cando unha vila é como Caldas, que xa te conoce todo o mundo prácticamente, se nos reducimos a 400 e pico veciños, cando tomas unha decisión sabes que a algún lle vai afectar máis directamente, outros máis indirectamente, pero a todos lle vai afectar. Son xente que vas ver porque estés porta con porta todos os días, non vas ter escapatoria, entonces tes que ter esa cautela de facelo cando menos o máis xusto posible. É dicir, ao final, cando é un sí por un motivo, cando é un no por un motivo, pero tes que telo moi xustificado porque, lóxicamente, non vale hoxe vir aquí cunha cara e dentro de 3 meses decir con que cara vin 3 meses atrás. Eso que che dá, sobre todo, é un posicionamento, uns pés na terra que son moi utilizables hoxe en día, claro. E logo tenemos maestros, un maestro como era Juan Manuel, supoño que iso é unha garantía, non? Xogar en Champions, non? Sí, vamos a ver, cando unha persona que leva 30 anos en política, de feito deles como alcalde, nun concello como de Caldas de Reis, que nunca foi como calquera, non? Nunca unha plaza fácil. Bueno, pero históricamente toda a democracia gobernou o Partido Socialista con diferentes alcaldes, con diferentes compañeiros seus compañeiros, pero todos. O cual lle dá máis mérito todavía que esta situación. Que se celebraba aos 40, 50 anos fai pouco. 45 en outubro do ano pasado. Pois efectivamente, ao final ter esa xente que che respalda esa aprendizaxe con eles. Por sorte están vivos os 3 alcaldes da democracia, con calquera dos 3 son enciclopedias andantes das que se pode aprender unha barbaridade. Que é o que máis lle gustou nestes 2 meses? E o que menos lle gustou destes 2 meses, sexa porque choveu cando había que facer un acto ou polo que fora? No, a ver, o que menos me gustou, de momento, tampouco podo decir que nada. E o que máis me gustou, pois, sen dúbida, a noticia e a firma do día de hoxe que estaba pelexada e buscada dende fai moitísimos anos, non? Bueno, logo entramos e a comentamos, é unha boa noticia para Caldas, tamén para o Servicio Galego de Saúde. Tamén. Bueno, digamos que os principales obxectivos que vostede recolle, como se definiría? Dígamo en titulares, non sei se chan industrial, non sei se tamén, lóxicamente, o centro de saúde, pero diga 2 ou 3 ou 4 titulares des que son e van a ser nesta legislatura, nestos 2 anos e pouquiño que quedan de legislatura. Sobre todo, sementar a base do futuro dos próximos 20-25 anos de Caldas. En cuestións básicas e fundamentais, por eses cambios que falaba antes dos cambios das necesidades da veciñanza, non? É dicir, hai industria, temos que seguir pelexando polo chan industrial, eso é sin dúbida. Temos vivenda, pero temos que seguir pelexando por ter máis vivenda, incluso máis vivenda pública se cabe. Esa volta a mirar de cara ao río e non darlle as costas, tanto ao río como a todo o mantemento de todas as zonas verdes de Caldas, eso ten que ser fundamental. E despois tamén mirar por esas demandas dos veciños en canto a mantementos, en canto a tanto do casco urbano como do rural, non? Bueno, pois entón centrámonos hoxe ás 11:30 da mañán o conselleiro de Sanidade Antonio Gómez Caamaño, acompañado da directora xeral de Recursos Económicos do Servicio Galego de Saúde, Amparo Pousada, e o xerente da área sanitaria, que a semana pasada estaba connosco de Pontevedra e o Solnés, José Flores, e o alcalde de Caldas de Reis, é dicir, vostede, Jacobo Pérez, que firmaron? Que convenio firmaron? Pois asinamos o convenio para a construción do novo centro de saúde. Como todos sabedes, hai esa eiva no concello, temos un centro de saúde que cada día queda máis pequeno. De feito, gracias a que tiñamos a posibilidade de ceder espacios tamén no centro comarcal, pois temos agora mesmo dividido, digamos, o centro de saúde. Por un lado están o que son as consultas, o PAC e demais, e noutro edificio do concello, noutro edificio municipal, estaba pois nutricionista, fisioterapia e algún outro servicio sanitario que son fundamentais tanto para Caldas como para toda a comarca, non hai que olvidar eso, non? Bueno, que Caldas é cabeceira da comarca e punto de atención. É punto de atención continua, efectivamente.
Entón, pois a partir de aí, dende fai, pois prácticamente no mesmo tempo que eu levo relacionado coa política, dende 2007, pois foronse ofrecendo distintas alternativas, distintos puntos xeográficos para facer ese novo centro de saúde. Uns con máis retraso que outros foronse descartando por distintas circunstancias, e agora xa levábamos un tempo con que parece que o definitivo era onde vai ser, que é detrás do cuartel da Guardia Civil, detrás da Escola de Música. E, bueno, dende fai un ano e pico xa, aprobouse por unanimidade o borrador do convenio, e levábamos un ano e pico pois esperando a que se producira esta firma. E como está o proceso de expropiación? En que fase quedará? Que estima e que calcula de que xeito en cantos anos pode estar, digamos que, unha vez que te toda a parte administrativa aprobada, tanto por parte do Concello como por parte do Sergas ou da Xunta, a obra e en funcionamento un par de aniños, ano e pico? Quizáis un poquinho máis, tendo en conta que todas as licitacións das administracións por unha cousa ou por outra ás veces tenden a retrasarse un poquinho máis do que a non nos gustaría. Nós temos que, dentro dos compromisos que adquirimos o compromiso de facer unha pequena expropiación para facer un viais de acceso á parcela e facer a urbanización. Hai que facer o proxecto de urbanización e despois a urbanización. Entendo que hai cousas que se poden solapar co compromisos da Xunta de Galicia, do Sergas neste caso, da redacción do proxecto e despois a construción do propio centro de saúde, pero nós xa fomos adiantando en alguna cousa e xa temos o proxecto de expropiación en marcha. O plan de urbanización estamos pendientes de que a secretaria, que tamén estuvemos durante todo o mes de xaneiro sin secretario municipal, pois lóxicamente agora estamos retomando un poquinho todo isto para tratar de avanzar o máximo posible, toda vez que xa está firmado o convenio, porque, como dicía, houve épocas nas que despois de un longo período de tempo onde parecía definitivo, algún informe sectorial tumbou esa proposta, co cual tampouco queríamos avanzar moito, e que ao final se malgastaron os cartos dos veciños. Bueno, isto vai a supoñer o día de mañán, cando este funcionando e se faga o traslado, vai a supoñer un cambio digamos que nos edificios públicos, non? Cal vai a ser, está pensado, cal vai a ser o uso do vello, do actual, e incluso que tamén, como está cerca ou ao lado do xuzgado, pois que proxectos teñen encima da mesa no Concello? Nos para toda a zona de Román López, que é onde se sitúa o centro médico, máis o xulgado, temos un proxecto moi ambicioso que, bueno, irá salindo ou non, entonces tampouco vamos a desvelar moito. Si é certo que toda vez que se libere o edificio do centro médico, do centro de saúde actual, vai se xerar un espazo pois cun edificio de 700 e pico metros cuadrados, que é moi necesario porque ao final a limitación da edificación do propio Concello, da Casa do Concello, fai que os servicios non sean os máis pulcros e os máis desexables para a veciñanza, polo menos dende a nosa parte, co cual pois seguramente teñamos que tender hacia pois ir sacando algún que outro servicio da propia Casa Concello, e, bueno, por aí irán as líneas seguramente. E evitará tamén, lóxicamente, que os aparcamentos, os coches, as ambulancias entren. Eso vai ser o punto clave e o maior cambio que vai notar toda esa zona, é dicir, o non ter que entrar vehículos por o centro de saúde. Román López quedará como unha zona peatonal de verdade. Trataremos tamén de que o xulgado tamén o necesita por espacio, tamén hai esa demanda, pois ao mellor tamén se poida reubicar. Entonces, bueno, quedará unha nova zona completamente descoñecida, se cabe, para dentro duns anos. Bueno, outro dos proxectos que teñen encima da mesa é, ademais, xa que estamos falando de carreteras e de coches, é que a Nacional 550, que a arteria principal que cruza toda o... Bueno, iba a decir todo o casco urbano, pero tamén cruza parroquias importantes. Sí. E entón, bueno, e coa circunvalación que hai, coa circunvalación norte e a posible sur, están tratando de que Fomento lle ceda, digamos, que a xestión, non? Sí, vamos a ver, todo isto nace porque entrando pola zona sur de Caldas, entrando por Santa María, as beiras rúas que están
na Nacional 550, están nun estado deplorable. Levan uns anos nun estado deplorable e temos que buscarlle unha solución. Nos tampouco queremos entrar na guerra de quen é competencia, toda vez que é certo que non é nosa. Pero está aí a cousa. Cal é o problema? Que toda vez que se fixo a variante este, non é a zona prioritaria. Estando como están as nacionais a nivel xeral, non é zona prioritaria para Fomento. Prioritaria para Fomento, perdón. Sí, por suposto. E toda vez que estando o que é o firme das estradas como están, eles indícanos nunha reunión recente, nunha visita recente que hubo do xefe territorial de Pontevedra, que non vai ser prioritario o arranxo das beiras rúas. A nós, evidentemente, sí que para nós é prioritario que eso este en condicións. Claro, porque afecta diariamente aos veciños. Xusto, é a forma de acceder toda a xente do Pazo, de Irín, de Santa María, incluso de Barreiros algúns, e queremos que eso sexa digno de calquer veciño e veciña de Caldas de Reis. Co cual, se a única opción que nos vai quedar posible é asumir a competencia, pois pelexaremos para que eles tamén porque mentras non sea competencia, ustedes non poden operar, non poden reparar, non poden. Podemos operar, pero estaríamos operando ou reparando en casa allea, co cual preferimos que non la den e depois operamos en condicións, porque lógicamente o que queremos é unha obra real, non un parche. Entón, nós agora, se vamos a poder traballar con un parche toda vez que non é noso, preferimos que pase a ser noso entonces operar en condicións. Bueno, eso cambiaría e eso afectaría a parroquias como pode ser ou a zonas como Carracedo... Santa María, San Roque principalmente, porque son as zonas máis do núcleo, Carracedo non, porque xa pasa o que a variante acaba en Clavo. Vale. E Tibo collería? Tibo collería dende o enlace máis ou menos á altura da subestación de Fenosa hacia diante. Pero bueno, estamos vendo cales serían os pasos, porque ao final vamos a asumir un compromiso grande dentro do Concello, temos que ver que temos capacidade, tampouco nos podemos tirar os ollos pechados sin saber ao que nos estamos enfrentando. Bueno, e chan industrial. Bueno, Veigas de Almorzar, que sempre é unha eiva a situación que ten, e temos Veigas de Almorzar, temos o Pousadoiro e Paradela Carracedo. Cal é o seu proxecto? E digamos que información pode avanzar desde a última que nos contaba Juan Manuel Rey? Pois fíxate que en Caldas, dentro de que sempre se fala de que o peregrino hoxe en día é un motor, é certo que é un motor fundamental da economía da vila, Caldas, pese a non ter un chan industrial extenso, ten moi bo sector empresarial e sector industrial. Estamos falando de empresas que están máis que asentadas nos seus sectores, empresas que levan preto de 60 anos funcionando no Concello e que son, ao final, un pulmón moi importante tamén dese baixo nivel de paro que temos en Caldas, por sorte, non? Nós o que queremos é que precisamente esas empresas poidan seguir progresando e que poidan chegar tamén novas empresas á nosa localidade. A partir de aí estamos traballando con 3 alternativas distintas a día de hoxe, que son esas 3 que comentabas. En canto ás Veigas de Almorzar, precisamente o xoves temos unha reunión tamén en urbanismo na Xunta para tratar de buscarlle unha viabilidade, toda vez que con Fomento, con infraestructuras, pegamos sempre ca mesma pedra, vamos a tratar de buscar unha solución distinta, porque se seguimos na mesmo camiño, tropezaremos sempre co mismo escollo. Entón, bueno, vamos a buscar unha alternativa distinta, a ver que se nos pode plantexar a partir de aí, e a intención fundamental é que ese chan de desenvolvemento que hai todo nas Veigas de Almorzar pase a ser un chan industrial como tal, e as empresas poidan levar a cabo eses... Definitivo. Exactamente. Legalización total. Legalización total, e que poidan levar a cabo esas expansións que pretenden e que queren facer. A partir de aí, traballamos tamén con outras 2 alternativas. Unha delas, as dúas da man estamos agora mesmo da man de Zona Franca de Vigo. Unha delas é a ampliación do polígono do Pousadoiro, do polígono de Villa García Caldas. Mandaron unha semana pasada mandarnos un pequeno borrador do convenio do que lle demos traslado, aos nosos técnicos para que informaran. A priori está todo correcto, e agora mesmo estamos á espera de ter data para esa asinatura dese convenio e poder traballar xa no desenvolvemento final desa ampliación.
En canto ao polígono de Paradela Carracedo, pois, debido a que os interesados, os empresarios principais que trataron de promover ese polígono, nos manifestaron que había algunha dificultade técnica tamén, porque ao final estamos falando dun polígono de 800 e pico mil metros cuadrados, eles reconocen que, bueno, a capacidade para poder levar eso a cabo tamén a teñen limitada. Falouse con Zona Franca para que fagan un estudio de viabilidade e a partir de aí ver como se é viable e ademais despois o como, non? Neso estamos, en principio quedamos en que ao longo deste mes teríamos tamén xa ese estudio de viabilidade e a partir de aí, pois... Os tres, vamos a ver, Veigas de Almorzar xa están consolidado, outra cousa é, digamos, a legalización oficial, digamos. Está moi ben conectado, para calquer lado, e ao lado da autopista, o do Pousadoiro tamén quedaría, porque lóxicamente xa está aí o de, ahora mismo é o polígono que ten Vila García, e despois tamén o de Paradela quedaría moi ben conectado tamén. O de Paradela quedaría moi ben conectado, toda vez que ademais no momento no que se vai facer ese desarrollo contémplase, ou polo que se falou nas reunións que tivemos, contemplábase que incluso se contemplaba que en Carracedo, que só hai entrada na autopista de cara a Pontevedra, tamén xa contemplara a entrada cara a Santiago, co cual estaría estratégicamente posicionado xeográficamente. Claro, porque sempre hai que buscar eso, porque de momento eso é unha cuestión viabilidade para as empresas, para os produtos, entrada e salida. Sí, claro, a ver, tendo a AP9, AP de Porta, como que di, lóxicamente vai nos facer superinteresantes. As empresas, por exemplo, o outro día visitaba Foresa, unha gran empresa, unha gran industria consolidadísima e ademais punteira en todo o traballo que fai. Clavo, como van estas informacións ou hasta onde pode contar como lle vai a estas empresas? Ben, todos teñen proxectos de expansión, como comentaba, de feito público e así o anunciaron, incluso desde Foresa teñen un proxecto de ampliación a aproximadamente dos 20 millóns de euros con fondos tamén estatais. Clavo tamén está crecendo un pouco máis limitado tamén por esa falta dese polígono, quizáis. Estamos traballando, estamos facilitando, sobre todo, que poidan estar aquí, con convenios que se firmaron fai anos, que agora se están renovando, para facilitarlle o seu traballo e que poidan estar tamén con máis comodidade na nosa localidade, xa non porque estén elas aquí, senón porque, ao final, como dicía antes, estamos falando de empresas que teñen unha cantidad moi importante de traballadores e traballadoras. A outra parte sería o Pexón e o Ari, que, as zonas do casco urbano, principalmente afectaría a Rúa Real. A Rúa Real, Ferrería, todo isto. Cal é o seu proxecto, que quere facer, cal é a súa pretensión para esta legislatura? Pois toda vez que hai o problema en Caldas, igual que en outros moitos sitios, por desgracia, de vivenda, tanto en alugueiro como en venta, neste caso, polos prezos, é porque non hai realmente. É dicir, xa non se trata de prezos, non que ademais o mellor tes moi pouquiño onde escoller, exactamente. Nós o que sí queremos é facer ese plan especial de infraestructuras que dote de toda esta zona de Ari da norma urbanística que poderá facer crecer e que permita tanto arreglar como facer crecer esas vivendas dunha forma ordenada, lóxicamente, pero sí que consideramos fundamental que todo esa rúa que ao final é o punto fundamental de Caldas, pois teña a vida que ten que ter e que merece. Porque ademais Caldas que ten moita vivenda, ten moita cama dedicada, lóxicamente, ao camiño, ao peregrino, ao visitante. E ten espacios hacia onde, según vostede, debe de crecer Caldas para permitir, lóxicamente, que o plan xeral de ordenación municipal permita o crecemento, o desarrollo, a construcción de novas urbanizacións ou vivendas, etc. Caldas, se por hoxe, co plan xeral na man pode crecer cara a varias zonas. Estábamos falando antes, por exemplo, da zona da construcción do novo centro de saúde, toda esa zona de entrada a Caldas, todo eso é unha bolsa moi grande de desarrollo, a marxe dereita, a marxe esquerda da propia nacional. O cual tamén, hilado co que falábamos antes de
de asumir nós de esa desafección da nacional tamén permitirá e axudará a que eso se desenvolva, porque xa non dependerá de Fomento neste caso. Hai esas zonas, hai esas bolsas para desarrollo de vivenda que están xa recollidas no plan xeral. Eu en Caldas, que é unha cuestión de oferta e demanda, non é nin culpa de quen vende, nin culpa de quen paga pouco, pero é certo que en Caldas, hoxe por hoxe, solo nos solares que están sin edificar no centro do casco urbán, estamos falando que o mellor entre 350 e 400 vivendas poderíanse crear. E que están moi caros? Pois ou están moi caros ou pagan moi pouco, aí xa non. Falta, porque digamos que habendo, aínda que a construcción teña problemas por man de obra principalmente e polo encarecemento digamos que das materias primas e dos produtos e tal, pero cantas licencias de obra ou cantas se meteron nos últimos anos? Nos últimos anos, en canto a licencia de obra, está axudando moito precisamente o ser zona ARI. Ao final hai moitísima vivenda, pese a non estar o plan dotacional da zona do ARI desenvolto, deronse moitas subvencións, moitas axudas á rehabilitación de vivendas, principalmente nesa zona. Vivendas despois unifamiliares tamén se deron moitas, vivenda de edificacións me refiro de edificios, non salen todas as que deberían. Claro. E, bueno, eso pode ser, bueno, a pandemia tamén por moito. Sí, a pandemia en Caldas, como... A ver, en todos os sitios. Cando dicimos e falamos de cuestións así xerais, non queremos botar culpa, nin queremos escapar das culpas que poidamos ter. Pero sí é certo que, lóxicamente, estamos nun mundo globalizado que unha pandemia pois implicou unha serie de consecuencias que fixeron, por exemplo, o baixón máis grande de poboación, pese a ser os que menos baixamos de toda a comarca, cando baixou a población realmente está no ano 2021. Entón, a partir de aí, lóxicamente, temos que... Como está a obra de ampliación do colexio e do instituto, que tamén quere levar adiante? Está en marcha, están traballando, ahora están traballando a pleno rendimento. Calculamos que aproximadamente o que dicíamos antes das obras, eu calculo que un par de anos non van pasar, pero bueno, é unha obra fundamental, sobre todo para ese arraigo, para que tamén veña esa xente nova de outras zonas, sobre todo se conseguimos, ademais da ampliación do instituto, a ampliación dos servicios con FPs duais ou con outros módulos, para que veña xente tamén a estudiar e que ao final vai facer que poidan facer unha carreira posiblemente tamén en Caldas. E como están as parroquias? Como vai atendelas? Cal é o seu plan? Pois as parroquias... Eu son dunha delas, entonces sei de primeira man como están, pero sí é certo que estou facendo unha cousa, a medida que o tempo agora mesmo xa está permitindo un pouco máis, a medida que o tempo permite, estou facendo unha presentación porta a porta en todas as parroquias. No casco urbano sabes que ao final a xente vete máis, lee máis ou mellor ou a prensa ou os xornais e demais. Nas parroquias estamos indo porta con porta, pois hai un pouco de todo, hai dende xente que non sabía nin que se había cambiado de alcalde, hai xente que me conocía de sobra, hai xente que a mí me desconocía, conocían a Juan Manuel, lóxicamente, despois de tanto tempo, e as demandas que fan son todas as mismas, máis mantemento e un pouquiño máis de atención. Como digo, sei no de primeira man, e neso vamos a traballar. Necesitan moito as parroquias, sempre, non? Necesitan moito, piden pouco. Falta moito saneamento? Saneamento, como un pouco como todos os lados. Hai parroquias nas que falta máis que noutras, hai aldeas ou vivendas que, lóxicamente, sempre quedan polas circunstancias geográficas da propia vivenda, quedan ailladas, pero seguiremos traballando para que o saneamento sean as inversións principais dos orzamentos do Concello. Como está o matrimonio de goberno? Ben, moi ben. Bueno, o Partido Socialista comparte dúas medias, como se chama, dúas medias dedicacións ou dedicacións parciais, e o Bloque se queda con unha no teniente alcalde, non? Non exactamente. Non? Pois explique vostede. O Concello ten unha media, o Concello, perdón, o Partido Socialista ten unha media, o Bloque Nacionalista ten unha. Da unha media nosa, media
non a estamos dispoñendo dela. É dicir, Vale. eu como vale. concelleiro de Obras antes e agora como alcalde, podería ter unha dedicación que a dedicación nadie pode duvidar dela. Ademais, 24 horas. sí, 365 días, deso ninguén dubida, pero o que sí que non quixemos facer foi dispoñer dela porque realmente xa había bastante ruido con todo o que hai, e o que queremos é demostrar primeiro o que somos capaces de facer, e a partir de aí non viñemos aquí temos que lóxicamente compensar o non traballar no outro lado, pero tampouco viñemos aquí a ganar cartos. Pero estamos falando dos 30 euros, 30.000 euros. 30.000 euros ao ano, non? 32.000 en brutos ou o que sea. Sí, bueno, brutos ou o que sea. Tendo aprobada a de 50.000, xa digo, eu, por voluntade propia, renunciei a ganar eses 50.000 para... Eso lle corresponde ao bloque, non, a señor Fariña? 51, non? Sí, a dedicación completa serían 51. Bueno. E o fin de semana que ven, vai vostede a Santiago? Vai ao Congreso? Pois pasarei por ali, pero non vou ir como delegado, porque ademais temos actos importantes tamén no Concello, co tema do 8M e demais, e hoxe por hoxe a miña cabeza está en Caldas e non está en ningún outro. Como se están celebrando os carnavales, o Entroido en Caldas? A verdade é que moi ben, tuvemos a suerte todos os que celebramos o Entroido este ano de que o tempo foi moi bo. O mellor de España. Bueno, eso que digan os veciños, para min foi moi bo. Digo, o mellor de España a nivel de tempo, de meteorolóxica. Galicia tuvo o mellor tempo. Sí, no, a ver, sí, efectivamente. E despois, bueno, dende fai 2 ou 3 anos síguese nunha liña ascendente, como se viña nos anos anteriores, porque ao final está todo inventado. O Entroido é o que é, o desfile é o que é. E a partir de aí, pois, lóxicamente, tratar de potencialo e tratar de convertelo nun referente a nivel provincial. Bueno, como se atopou? Porque chegamos ao final do camiño. Eu ben. Contigo se me está todo ben. Bueno, moitas gracias. Ten a última intervención para decir o que vostede queira. Como lle gustaría rematar esta primeira entrevista no programa Falemos, que recolle xa cos galóns de alcalde de Caldas de Reis? Pois, nada, dicindo que estes 2 anos e medio van servir sobre todo para que a xente me poida coñecer, aqueles que ainda non teñen feito, e van demostrar que a nosa forma de traballar, pois, nalgúnas cousas mudará, noutras é imposible que mude, porque un concello de portas abertas, falábamos antes de Adolfo, Adolfo, cando o primeiro programa que hai neses 45 anos, o primeiro programa falaba dun concello de portas abertas. Eso non pode cambiar. A cercanía que queremos manter ca xente vai seguir estando aí, e, lóxicamente, despois queremos adaptar certas cousas á nova realidade global. Jacobo Pérez, alcalde de Caldas de Reis, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Moitísimas gracias e moi boa noite. Cando vos que irades, boa noite. Nos vamos a publicidade, da man dos patrocinadores volvemos e recibimos a Juan Carlos Blanco e Javier Ferradás, investigador sobre Colón, Cristóbal Colón, e tesoreiro da Asociación Cultural Celso García de la Riega. Tema importante, de moita trascendencia, non o perdan hasta ahora mesmo.